Bueno, xa sabedes canto nos gusta rebuscar nos negocios máis antigos do país e hoxe imos a facer parada na Coruña, porque aí está a Mercería Cándida, que ten 85 anos de historia, eh? Ollo o dato, á fronte está Menchu e o seu fillo Enrique, e aí teñen ata 1 millón de botóns, Espiño. Eles saben exactamente onde está cada un, que eso é un mérito mira pra aí, terrible. O mostrario, case Home. nada, pero sabedes o que me gusta a mí moito de Cándida, desta mercería? Mirade pra aí o chan. Ese chan é o original, do 1939, Mi madriña. que non o cambiaron. Tamén os propios mobles da mercería, que teñen ese color máis que branco, case crema, xa con 85 anos en riba tamén son os orixinais. E por riba, como teñen esa mercadoría maravillosa, mandamos alí a Emilio, fixémoslle un encargo, e pensades que cumpriu? Vaia se cumpriu, mirade por aí. Entre botóns e botóns haberá este aquí. Bueno, podemos mirar, a ver. Estamos na mercería máis antiga da Coruña. Eso es, desde 1939 y aquí seguimos. Además, es una mercería que está igual que desde el principio. Pechamos os ollos e viaxamos ao ano 39. Sí. 1939, Rúa San Andrés 113 da Coruña. Unha caixa, dúas, tres, dun lateral, do outro, que vexo con brillo, dourados, vexo de todo. Contabilicemos os botóns que podedes ter aquí, as unidades. Teniendo en cuenta que son unos 8 o 9 colores tranquilamente, más luego después dorados, plateados, fantasía, entre 50 y 60 cajas. Medio millón tirando para arriba. Medio millón de botóns neste 113 da Rúa San Andrés. Tranquilamente. Este negocio es mercería, mercería. Tradicionais moitos Sí, deles. aquí no tenemos ropa, bueno, lo único medias y calcetines. Pues tenemos puntillas, estos son pasamanerías. A que lles lembra? Clin, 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 clin. Para charleston, flecos para chales. Y luego, pues estas cintas maravillosas para hacer asas. Viene todo tipo de edad. Mayormente señoras, pues a lo mejor de 40, 50, 60 años para arriba. Pero es verdad que ahora hay una generación de gente joven, de chicas de 30, 40 años, que están yendo a aprender a cursos, a talleres. Ata olores que che levan á infancia. A mí isto faime lembrar A hacer cositas de bebé. Te puede recordar a la infancia. Memoria emotiva e sensorial a partes iguais. A tope. Que credes que hai, telespectadoras, telespectadores, nestas caixas que tamén nos vai facer viaxar? Pañuelitos. Panos do nariz, non de papel? No, de nariz, que son mucho más ecológicos y más sanos que los de papel. Pero Menchu, pero por favor, que abanicada. Estos son fabricación española. Por riba. Sí, y además de Valencia, de Aldaia. En verano, para el Día de la Madre, para Navidad el abanico se vende siempre. Pero eu vin cun propósito. Este botón. Vale. A ver, Menchu. Pues mira, este que es muy parecido al que tienes tú, igual no lo hay, pero este ¿Cómo es que muy non lo hai? bonito. Debe estar descatalogado. Dame outra opción. Y ahora se llevan más Oh. así, lisito, ¿ves? Es dorado como el tuyo, pero lisito. Pois sabedes que vos digo? Xa me estou vendo cambiar toda a botonadura. Para algo está Cándida, a mercería decana das activas na Coruña.